Sexan benvidos unha vez máis aquí en Contrastes en Canal Rías Baixas, un faladoiro de actualidade, esta semana un faladoiro de rabiosa actualidade, desa que ás veces disfrutamos os que temos como profesión contar as cousas que pasan, o xornalismo. E hoxe para mí é un placer enorme ter ao redor desta virtual mesa de debate, en este set, a 4 compañeiras, compañeiros que realizan a súa laboura diaria nos respectivos medios de comunicación nos que están a traballar e nos que están a cubrir precisamente os acontecementos que están a ser noticia nestes días. A esta misma hora. Estamos a gravar e son exactamente as 5 da tarde. É o momento no que está a producirse, probablemente, a recepción en Zarzuela por parte do rei Felipe ao novo presidente do goberno, Pedro Sánchez, estará comunicando a composición definitiva do goberno. Nós estamos aquí metidos neste set que nos ceden o Grupo Mochi baixo a cafetería do Pazo da Cultura, conectados cos móviles a ver si sae alguna outra nova a propósito. Pero hai de sobra, materia de sobra dabondo para poder falar. E imos facelo con María Varela, benvida, moitísimas grazas por estar aquí connosco, xornalista de Diario de Pontevedra, responsable de local, precisamente, redactora xefe de local no periódico de referencia na nosa cidade. Marisa Ciordia, que tal, Marisa? Benvida. Muy bien, muchas Marisa gracias Ciordia por la invitación. ahora está na aventura, esa deliciosa aventura digital de Pontevedra Viva, concretamente en Pontevedra Viva Radio. Despois de moito tempo tamén en outros quehaceres no xornalismo basicamente radiofónico. Cristian Casares, como estás, Cristian? Benvido. Veterán de outras tertulias, delegado da Voz de Galicia en Pontevedra. E, finalmente, Xavi Fortes, probablemente un dos homes máis desexados, profesionalmente falando, destes días. Bueno, faz ben en matizar. Imos matizalo. Compañeiro en Radio Televisión Española, na delegación de Galicia, e con un currículo moi amplo relacionado, precisamente, vencellado con ese medio de comunicación e co Consello de Informativos, e coa reivindicación de unha tele máis plural, que probablemente tamén de iso teñamos que falar. Bastante. Porque é unha das esperanzas que, por exemplo, Revilla, o presidente Cántaro, ten a propósito da nova etapa de Pedro Sánchez ao frente deste país. Bueno, antes que nada, tedes a sensación de que estamos a vivir unha época, unas datas absolutamente trepidantes, espectaculares, históricas. Eu non lembro, non sei, vos, pero eu non lembro na trayectoria profesional, coido que soi o maior dos 5, un momento tan trepidante. Probablemente teríamos que remontarnos a, eu que sei, a transición, o golpe do 23F, en fin, cousas destas, non? Pero así de repente pasar de que hai 2 semanas Rajoy decía que se encontraba en forma e pensaba en volver a presentarse de candidato á presidencia do goberno, e de repente, María, por exemplo, que onte dixera goodbye, my friends, aí os quedais e que elixa un outro. A verdade é que sí que está sendo unha época trepidante, informativamente falando apaixonante, porque todos os días están cambiando as cousas e desde... Imagino que desde a primeira liña do Congreso os xornalistas terán que estar, pois, eso, nun momento impresionante. Nos coa distancia, no meu caso concreto, do xornalismo local, pois, imos contando todo isto coa perspectiva nosa desde, neste caso, desde Pontevedra. En este caso, pois, tendo un expresidente de Pontevedra, non? Que tamén ten moita vinculación con esta cidade e todas as cousas que aconteceron alrededor dele. Entón, sí que é certo que o estamos vivindo dunha maneira moi intensa e personalmente, pois, claro, é moi apaixonante, non? Marisa? Sí, también, como dice María, pero casi que me dais hasta envidia, ¿no? Porque yo necesito a ver si este momento me consigue atraer otra vez de nuevo, porque estoy como, me declaro como políticamente un poco defraudada, ¿no? Entonces digo, a ver si con todo esto que está pasando, de nuevo vuelvo a engancharme. Recargas las pilas. Y eso, a ver si me contagies de ese espíritu que os veo. Pero bueno, xornalísticamente falando, no, é un momento duda, absolutamente sin duda, trepidante, sin duda, independentemente sin duda. de que, bueno, políticamente estés máis menos distanciada dos
dos protagonistas. No, desde luego, para nuestra profesión, desde luego que son días en los que el teléfono, los ordenadores, todo absolutamente está al rojo vivo. Cristian Casares, en prensa, na Voz de Galicia, por exemplo, estes días vívense, ademais, con unha, supoño, con unha perspectiva, non sei, especial, por aquilo de que estamos a xogarnos, é un factor que imos introducir de inmediato, nas moitas variables que probablemente pasen cousas importantes na escena política galega. Non desechables. Sí, bueno, efectivamente, son días importantísimos, como decías tú. Ahora ti que tes unha trayectoria máis longa que a min no xornalismo, pero bueno, xa levo un par de décadas, polo menos, que tampouco é pouca cousa. Tampouco é mouco de pavo, non? Recordaba, se me tiña que remontar, serían feitos, digamos, moi puntuales ou luctuosos, non? Sí, certo. O 11M, 11M, por exemplo, sí. Noutra dimensión, pois, o mellor a Marea Negra. Xusto hoxe, por pôr en foco como cambiaron as cousas nos últimos anos. Nos publicamos estes días, hoxe, na Voz de Galicia, un perfil da longa trayectoria de Mariano Rajoy, na que se facía puntualmente referencia a algúns dos problemas máis graves que tuvo que afrontar, entre eles o prestigio do 11M. E, lendo, me sorprendeu como teñen cambiado as cousas a raíz precisamente do 11M, como aquelas convocatorias por SMS, pásalo, frente ás sedes, eso que hoxe en día está en Twitter, en todas as redes sociales, unha cousa absolutamente normalizada que explica un pouco tamén o devir vertixinoso de como suceden as cousas hoxe en día. Probablemente esta moción de censura, se se producira, hai 15 anos ou 20, non tería ese resultado final, porque tamén os partidos, igual que os medios de comunicación, traballan en tempo real. Non hai repouso, non hai tempo para reposar as ideas, e a xente se ve arrastrada un pouco polos acontecementos. Entón, desde ese punto de vista, moi interesado. E, bueno, o que dices tú da derivada galega, habrá que esperar a que diga o interesado, pero, bueno, ten moitas papeletas. Diso falamos de inmediato, porque ademais hoxe hubo sesión de control no Parlamento de Galicia e falouse, bueno, non se falou, mellor dito, non se falou o que non hai, claro, incrementa aínda máis o interese sobre o particular. Falouse de outras cousas e probablemente algunhas delas moi polémicas, pero, bueno, máis adiante. Xavi Fortes, para completar esta primeira rolda de impresións, tes esa sensación de que estamos a vivir historia pura? Digamos que tes que collelo, vendo que decía, escoitando que decía Marisa, apasionado dende o punto de vista do exercicio do oficio. Dicir, non estou dicindo ni que sexan vos, malos, uns e outros, simplemente na análise que o que nos debemos todos analizar. Apasionante este debe ser algo, aquelo como os primeiros gobernos Suárez, non? O sea, aquel cambio de Arias Navarro primeiro por Suárez, quen vai de ministro de Defensa, quen vai de ministro de Interior, que cambios hai, cando gan as primeiras eleccións. Digamos que algo trepidante, porque hai menos de 12 horas entre a aprobación dos presupostos e imos posiblemente a unha legislatura longa, e a sentencia Gürtel, o sea, hai menos de 12 horas, nin 24, 12 horas. A muller de Bárcenas entra un día en prisión, sai a mañá seguinte con cambio de goberno. Dicimos, é absolutamente vertixinoso. E 24 horas despois dimite Mariano Rajoy de presidente do partido, anuncia a súa marcha, co cual se pon en marcha a maquinaria do principal partido da oposición, pero partido mayoritario na bancada do Congreso. Entón, eu creo que son suficientes elementos en España e en Galicia e en Pontevedra. A min, estes días en Pontevedra me daba a impresión de reler Miau, aquelas novelas, unha das novelas de Galdós, que falaba da primeira figura que era o cesante. Se refería a administración aos funcionarios, daquela non había funcionarios, de feito, o funcionariado se crea para evitar os ceses polos gobernos. O funcionario ten que ser independente, por lo tanto, se garantiza que haxa cambio de goberno ou non, sigan os funcionarios, pero daquela non. E entón, en Miau, empezaba con un personaxe que decía, yo ya sé que me van a cesar, para facerse a idea pensando que finalmente non iban a cesar, pero ao final cesábano, non? Entón, esa cara de cesante era habitual en certas rúas de Pontevedra ou verlos pola noite. Sí, de eso hai, efectivamente. Tamén hai a contraria,
Os aspirantes. Aspirantes. Os aspirantes. Pero non sei por que me miras para mí, pero bueno, si é por eso, pode estar tranquilo. No, polo tiro de cámara. No, polo tiro de cámara. Ben, que vos sorprendeu máis? O desenlace da moción de censura, quero dicir, a aritmética que leva a triunfar a moción de censura, a decisión de Rajoy de decir que se marcha, a saída de pata de banco de onte do señor Aznar, ou a composición do goberno de Pedro Sánchez, que aínda está por terminar, por rematar de definirse, pero sabemos que nin é paritario, mayoritariamente femenino, coido que é unha excelente noticia, pero das 4, as mulleres, as 2 mulleres xornalistas que están aquí, que vos sorprendeu máis? A min, agora mesmo, enlazando que dicía Xavi, un pouco o de vir este trepidante que estábamos falando, é dicir, aínda non asimilaches a primeira das noticias e xa estás buscando a reacción, se xa se está producindo a segunda e aínda non acabamos de contar como se marchou Rajoy ou se xa estamos contando a composición do goberno, pero temos o ollo posto no que vai facer Feijóo en todas as pezas que hai alrededor, é dicir, máis que sorprender un pouco pois ese efecto dominó que se desencadeou e que, como di Cristian tamén, pois que coa actualidade contada nas redes sociais estamos vivindo todo o minuto, constantemente, non hai tempo para parar e dicir, bueno, para parar, non sei se para a reflexión, está todo acontecendo unha detrás de outra. Creo que é o máis, o que máis me chamou a atención, non? Sobre todo, pois iso, desde que caeu esa tremenda sentenza, non? Como unha lousa, que parecía o primeiro día que non ia acontecer nada. Eu acórdame que estaba falando con alguén a noite que caeu a sentenza, que se soubo, que me dicía, ten que haber unha moción de censura, aquí ten que pasar algo. E outras persoas dicían, que va, non vai pasar nada. E resulta que sí, que o día seguinte se presentou a moción de censura e que se empezou a desencadear ese efecto dominó que nos leva ata hoxe e a que veña a partir de hoxe. O que está aínda por pasar. O que está aínda por pasar. Marisa? Lo que comentaba Cristian, ¿no? Todo esto va tan rápido que todavía vamos, sin terminar de digerir una cosa, ya vamos ingiriendo la siguiente, ¿no? Entonces, por partes, el tema de la moción, tiro de dicho, la política hace amigos de campo muy extraños, muy infieles y además durante muy poquito tiempo. Vamos a ver qué es lo que pasa. Sorpresa, desde luego, porque de cómo comenzó a cómo terminó fue totalmente sorpresivo. Lo de Rajoy, yo todavía no tengo muy claro si la dimisión ha sido por convencimiento personal o por convencimiento del partido. Porque Mariano sí que es cierto que en ciertas cuestiones me consta que las decisiones o algunas decisiones no las ha tomado él por convencimiento, sino que las ha tomado por convencimiento del partido. Entonces, a mí me queda esa duda si esa dimisión ha sido propia, personal o del partido. En cuanto a los ministerios, nombres, estaba señalando, me parecen nombres de titulares, muchísimos de ellos, muy llamativos, pero yo me pregunto hasta qué punto luego van a tener capacidad de desarrollar esas posibilidades que a priori parece que nos dan. Yo por lo menos hasta ahora consultando, ¿no? Resultan llamativos, sorprenden, dices, caray, acertó, vamos a ver qué margen de maniobra pueden tener. Y el tema de Aznar, pues me parece totalmente impresentable, una vez más, la presencia de Aznar, lo que está pasando con él y la figura de Aznar, que me parece que es un ejemplo muy claro de que los grandes enemigos de Mariano los ha tenido dentro de su propio partido, más que de fuera del partido. E tamén probablemente un exemplo de que difícil, que non é nada doado ser expresidente do goberno. Ser un bo expresidente do goberno. E manterse calado e botar unha man cando fai falla. Zapatero non foi un mal expresidente de goberno. Suárez non foi un mal expresidente de goberno. Vamos a ver Mariano Rajoy, me parece que vai ser tamén un bo expresidente do goberno. Felipe González foi un jarrón chino, como él mismo decía, e Aznar foi un desastre. Pero non quería cortar aquí a... Eu creo que Rajoy será precisamente un gran expresidente do goberno, pola propia vocación, digamos, de señor de Pontevedra. Polo seu talante. Polo seu talante e pola súa declaración de intencións que
confío en que a manteña. A declaración de intencións, digo, cando presenta a non vai súa... intervir. Non vai intervir e que se vai a colocar a orde do... Dos 4 asuntos que preguntaballe a María e a Marisa, cal dos 4 sorpréndete máis? Desde logo, o triunfo da moción de censura. A aritmética que se dá Sí, para que triunfe. a que se dá. Unha, porque é un feito histórico. A primeira que se sucede en democracia a nivel nacional. Dúas, polo que acabas de comentar tú, a aritmética endiablada, imposible, polo momento tamén actual, é dicir, co conflito catalán, coa derivada dunha posición moi complicada do PNV de vir de apoiar uns presupostos, que parecía que lle resolvía o asunto en contra das súas bases, porque tiñan, bueno, pues, moi desgastadas coa posición do 155 en Cataluña, e porque parecía incrible, non, que a Pedro Sánchez, cunha situación interna como a que viña, do seu propio partido, é un renacido, el renacido, este home parece, a ver que pasa co seu goberno, pero bueno, un home fulminado políticamente 2 ou 3 veces, e resurde, e agora, bueno, ten un goberno, que é unha feliz noticia, por suposto, viña ahora escoitando na radio, está por todavía, non vamos a dalo por pechado, porque isto se emite un pouco máis tarde de cando gravamos, pero bueno, a día de hoxe o goberno máis feminino ou feminista, como queiras dicir, de toda Europa, senón do mundo, pero habrá algunha... Hubo un nórdico que era pleno casi de mulleres. Entre os actuales, desde logo. Entón, bueno, de repente Pedro Sánchez emerxe como a gran figura do europeísmo, da modernidade dentro dos gobernos de Europa, pero bueno, hai que tamén ter en conta que durante os últimos anos, pois esa figura ocupou Macron, aí antes o italiano, Renzi, xa está fulminado, xa nadie se acorda dele. Entón, bueno, é dicir, esas cousas hai que polas en relación á historia, ao fío do que preguntabas, de que é o que máis sorprende. Hai un feito claro, histórico, que é o triunfo dunha moción de censura, que terán que, bueno, logo por en perspectivas analistas, políticos, os historiadores, pero, bueno, eso... e unha moción de censura que non tiña ningún tipo de visos, eu creo que nin siquiera por parte dos que a presentaron, de que ia sair adiante. Eu estou absolutamente de acordo, vamos, que é de libro de texto de historia. O sea, a democracia española faltaballe isto. Tivo o primeiro goberno democrático depois dunha ditadura, a primeira Constitución, o primeiro goberno socialista despois de 40 ou 50 anos, a alternancia despois dun felipismo que parecía que iba a ser invencible, e a primeira moción de censura que no Estado triunfa cando xa triunfou en Galicia mesma. De feito, a figura emerxente de Mariano Rajoy empeza cunha moción de censura que perde cando vai en auxilio de Fernández Albor no ano 86. Entón, digamos, é capital. E é capital tamén polo que decía Cristian, porque forma parte dos libros de historia, porque ninguén botaba contas de que isto pudese suceder. Eu, por cuestións de traballo, vou bastante a Madrid e tiven durante unha temporada longa a miña residencia en Madrid e conservo algúns contactos, e como en 24 ou 48 horas foron cambiando, o PNV empeza dicindo que o ve moi extraño, todo o mundo, sin PNV non hai nada que facer, Ciudadanos xa se desmarcou, e o xoves pola mañán, falando con un xornalista, me dice que sale, Xavi, que sale, pero sale lo que sale la moción de censura, pero de verdad me está dicindo que sí que sale. Chamei a outra persona, confirmoumo que iba, e que PNV, que ten 3 almas, o goberno vasco decía, aínda que decido ao final de Euskadi Burbatzar, ao final o goberno vasco sabía que non podía presentarse a eleccións sendo sostenedor de Mariano Rajoy no País Vasco, co peculiar que é o electorado do País Vasco. E entón, se amarraban a continuar os presupostos, pois iba. Por lo tanto, capital, neses 4 puntos que dis, a moción de censura por todo o que decíamos. Segundo lugar, máis sorprendente, xerarquicamente, non cronolóxicamente, a composición do goberno de Pedro Sánchez. Eu creo que é absolutamente sorprendente. Como decía antes, non é dicir se son bons ou malos, pero, dende logo, estamos asistindo a algo distinto. Por lo tanto, tamén a súa novedade. A dimisión de Mariano Rajoy sería o terceiro episodio deste relato histórico, insisto, deste relato histórico, porque sorprendeu incluso a algúns compañeros, excepto a 3, a Maíllo, a Dolores de Cospedal e a Soraya. E que coido que tamén Ana Pastor sabía, non? E Ana Pastor,
pero entraba dentro do previsible, non? Entraba dentro do previsible. E o último xa é un estrambote, digamos, o último é un desbarre ególatra dun personaxe que está fora do tempo e do espacio, que non asumiu nunca, porque el foi o primeiro que se autopuxo, pois estaba tan crecido, a barreira dos 2 mandatos, porque non hai establecemento legal para que un teña, e nunca asumeu que apostar por Mariano, eu creo que un perfil máis baixo pensaba el que Rodrigo Rato, que perda as eleccións e que el non pode volver, porque o doutro día, o donte, horas despois de que o presidente do partido di que se vai, que non teñes ni unhas palabras de cariño hacia el e que digas que eu me ofrezo para liderar isto, realmente é algo máis que ridículo, é un estrambote. Bueno, que o retrata, unha vez máis. Lo dijo incluso peor que con muchos de los políticos, de los grupos que han apoyado esa moción, que han tenido unas palabras de reconocimiento hacia la persona, sino ya políticamente, por lo menos hacia la persona. Iglesias. E él decía o que dixo. É certo que Mariano na intervención da mañá, moi suavemente, moi en plan registrador de la propiedad, lle dixo algunha cousa, pero moi suave. Oxe na COPE creo que xa lle dixo algunha cousa Cando digo a orde, digo a orde. E de verdade será me poño en primeiro tempo de salud e tal. Faltoulle dicir non como outros, non? É o único que lle falta por dicir non como outros, non? E que ele apañou con casos... Que non eran del, pero a reacción de Aznar, eu creo que queda desacreditado delante da opinión pública, delante dos fiéis que tivo no seu partido e absolutamente solo e descolocado. Sí, solo incluso de cara a este posible sucesor que temos tan cerca, ¿no? Que se chama Alberto Núñez Feijóo, e que hoxe mismo decía que para él había 2 presidentes, Adolfo Suárez y Mariano Rajoy. E que dicían todos. E eso dice él, que foi votante recoñecido de Felipe González, e bueno, que a súa carreira agromou durante o aznarismo, ainda que, bueno, das desenvolveu no fraguismo. Temos 2 enquisas. Podemos ver unha delas, estamos aínda a tempo, sí. Reacción nas rúas de Pontevedra a propósito do impacto político que ten a dimisión dun veciño desta cidade como presidente do Partido Popular despois da moción de censura que derribouno como presidente do goberno. Veamos. Para mí me parece justa. Es que pueda acceder un gobierno nuevo, porque si no, no hay manera de quitarlo al gobierno corrupto, porque si bien él hizo algo correcto por su parte, pero tenía todo su séquito, digamos, que estaba todo corrompido. Entonces, perfecto la moción de censura y a tiempo, que sea a tiempo, porque no se puede estirar más esto. Muy mal, porque yo creo que un presidente que se elige en las urnas, nada más. Bueno, pues hay un poco de locura, porque ya estábamos un poco carrilados y ahora volvemos otra vez a empezar. En vez de trabajar, volvemos a perder el tiempo a discutir quién se va a poner en el poder. Ah, pues nada, que yo muy bien, a favor, muy bien. Estoy encantada de que se hubiera ido. Creo que es una mierda, porque hacen y deshacen lo que les viene en gana sin consultar con el pueblo para nada y así. Pues la misma razón por la que les han echado a la calle por la corrupción de la Gürtel, y además había pues eso, muchas cosas que no me gustaban, leyes que han aprobado y todo eso, que además estando el Parlamento como estaba, con vetos continuos a propuestas de los demás grupos, pero ellos vetaban, soy el gobierno, tengo derecho de veto, porque pues por lo de afectación presupuestaria, pues a ver si así sale adelante alguna de las leyes que los otros partidos que estaban en la oposición, aun teniendo mayoría, no podían sacar adelante. Bueno, pues es un aprovechamiento por parte de la parte contraria, que es la única forma que tenía de llegar al presidente. Pois vai sendo hora de facer algo en contra da corrupción, home. Daba vergonza ter un goberno tan corrupto e que todos estiveramos de brazos cruzados. Bueno, moi picadita, un pouco de todo. Sí, quedou paritaria, quedou paritaria. Necesito reaccións brevísimas, temos un minuto para ir á publicidade. Sí, eu rapidamente, me parece, insisto, non estou dicindo nin que vaya ben, nin que fora mal, simplemente desde o punto de vista de análise.
democráticamente e constitucionalmente é impecable. España é unha democracia representativa, non é unha democracia asamblearia nin bolivariana. Hai uns representantes que elixen os cidadáns e eles, en función dun feito histórico tamén, que foi a condena radical e durísima por corrupción dun partido, decídeno censurar. A mí me parece que se pode analizar se vai ser bo para o país ou non. Eso é outra cousa. Digo que democráticamente é impecable. Bueno, a raíz do que estaban dicindo a xente da rúa, vese tamén moito aínda esa desconfianza, ese medo, esa apatía que provocou a política nos últimos anos, ese desencanto polo tema especialmente da corrupción, non? Hai xente que sí, que se amosa esperanzada, pois no que vai vir no novo goberno, outros máis desconfiados, non? Pero sí que creo que hai que subliñar moito que hai que recuperar, o que os políticos deberían recuperar, ese achegamento aos cidadáns e que confiemos neles, non? E que, bueno, borrar de verdade a sombra da corrupción de todos os grupos, ou polo menos de todas as institucións. Sería moi desexable. Ainda non sei cantas generacións de políticos. Sí, cantas sentencias faltan por caer, non? E cantas sentencias, e alguna outra moción de censura, quen sabe? Cristian e Marisa, de volta de publicidade será a vosa quenda. De seguido aquí en Contrastes, en Canal Rías Baixas. Seguimos en Contrastes, segundo bloque deste programa de hoxe en Canal Rías Baixas, que adicamos coa colaboración de 4 queridos xornalistas a analizar este momento tan trepidante da historia política española e as súas repercusións, que non son poucas, na escena política galega de entrada, probablemente tamén na pontevedresa. Non podemos esquecer que precisamente quen era ata de agora o presidente do goberno era precisamente veciño desta cidade, aínda que reprobado, por certo, polo Concello da cidade como persona non grata polo asunto Ence. Un tema que, por certo, está tamén no tapete das peticións que realiza o goberno municipal de Pontevedra o novo goberno da nación. Pero chegaremos a iso. Antes, falando precisamente da situación no Partido Popular, do novo escenario despois de Rajoy, tedes a sensación de que o Partido Popular, Cristian Casares, Marisa Ciordia, saberá conducir esa situación que é absolutamente novedosa, porque será a primeira vez que non funcione o dedazo para decidir quen sucede o líder de posto? Bueno, eso é unha situación completamente novedosa, como acabas de comentar, non? Pois o Partido Popular é un partido, unha formación con unha longa tradición de, bueno, o que se vai e deixa colocado ao que ven, non? Pasou a Fraga con Aznar, cando rompeu aquela de carta, dice aquí non hai tutelas, non hai tutías, non? E Aznar colocou a Mariano, cando lle dice, Mariano, te ha tocado. E ahora Mariano Rajoy de repente dice, espero que seáis vosotros los que podáis conducir esta situación. Eso coloca ao Partido Popular fronte a unha situación que ten sido envenenada para outras moitas formacións, entre elas o socialismo. Dice, vese que o electorado castiga recurrentemente a división interna nos partidos, ainda que sexa un feito sanamente democrático, non? Que vemos en outras democracias occidentais. Entón, dependerá moito. Eu creo que, bueno, que Rajoy fará efectivamente, deixará facer, porque él mismo o dixo, non sei, o dice, a veces lo mejor es no hacer nada, non? Facer de Rajoy. Facer de Rajoy, e eu creo que, sinceramente, o vai facer aquí novamente. E, bueno, pois o partido terá que facer e apandar co que lixa. Aí, mudará moito se é un candidato, digamos, de moito consenso, ao marxe das pelexas, digamos, máis madrileñas, dos cenáculos, etcétera, etcétera, e aí o que parece que está claro é que Feijóo podería concitar eses consensos. Se o logra facer así, eu lle pronostico unha transición moi tranquila. Si temos as grandes loitas de Cospedal, Soraya e coas súas derivadas, o PP se pode pôr fronte a un abismo electoral e 4 ou 5 anos de desastre. De entrada, Marisa, hoxe Feijóo no Parlamento dixo que de iso non falaba ata a próxima sesión de control, que será o 20 deste mes de xuño. Cospedal, en unhas declaracións en Madrid, manifestou que aínda está a pensar que vai facer. Soraya aínda non sabemos e poden sair outros candidatos.
tes a sensación de que pode chegar a producirse no Partido Popular un proceso de votación como aconteceu, por exemplo, no Partido Socialista en algún momento ou en alguna outra formación política? Yo, dentro del Partido Popular en este momento, ¿no? Y a tenor de lo que dejaban entrever ayer, una vez que algunos superen el shock, cuando no, y mantengo la duda que señalaba antes, si no ha sido dentro del partido cuando han motivado este shock. En este momento, como decías tú, ¿qué hace Cospedal? Pues yo creo que Cospedal, por lo que parece, puede hacer o actuará, depende de lo que haga Soraya, según se deja entrever, vamos a ver. Yo sí que estaba escuchando esta mañana de distintos medios y más que de sucesión en el partido, hablaban de la supervivencia del partido, ¿no? Porque señalabas esa circunstancia entre Fraga y Aznar, pero claro, no tienen esa losa que ahora mismo tiene el partido con la corrupción encima. Claro, ¿no? Y todo lo que está por llegar. Efectivamente, es una situación inédita para ellos y yo creo que efectivamente puede tratarse de supervivencia más que de sucesión del partido. Hay quienes dicen que es necesario que sigan algunos nombres tradicionales del partido porque si no dejaría de ser el Partido Popular, ¿no? Pero eu creo que non vai haber unha revolución brutal dada pois, o corte do propio partido. Ora, penso que a primeira vez que se abre as portas a uns relevos un pouco máis... Dito de outro xeito, poden florecer máis candidatos e candidatas que non imaginamos neste INDRE? Home, sempre pode haber algunha corriente minoritaria, digamos, crítica. É dicir, si se consigue un candidato de consenso do perfil de Feijóo, que parece que é o único que hai agora que pudera ter ese. Acadar os respaldos. E se non se dera, aínda que tuvera un gran coste electoral, digamos, para o Partido Popular, se entrara nunha loita, digamos, democrática pola sucesión, eso tampouco para o sistema democrático español non debería ser malo, non? Víamos antes na enquisa, antes da publicidade, que, bueno, falta un pouco da cultura democrática da que falaba Xosé, non? Que a moción de censura é impecable. E nos adentramos agora nuns tempos na que hai unha fragmentación moi grande do Parlamento e na que nos temos que acostumbrar a que non vai haber maiorías absolutas. O Partido Popular, o mellor escenario que se lle pon diante que goberne só con Ciudadanos. Xa veremos se con Ciudadanos se lle fai falta algún máis, tipo PNV, que despois desto xa veremos a papeleta que ten por diante. Entón, farían ben todas as formacións ou as formacións tradicionais, tanto o PSOE xa ten dado esos pasos durante moito tempos, a ver o que fai Ciudadanos ou Podemos, que xa se van tendo algúns tics así un pouco autoritarios para elixir os seus representantes, si son capaces de amoldarse a cultura democrática, que eu creo que vai ser moito máis rápida polo que falábamos ao principio do propio debir dos acontecementos democráticos. As formacións terán que ser homologables ás europeas, que para eso estamos nun escenario dese tipo. Entón, o PP, bueno, a ver que lle pasa. Pero para o PP é novo. O PSOE xa empezou con Borrell, e que xa nese momento, hai bastantes anos casi 15 ou 20 anos adiantou que a militancia, polo menos dos partidos, pois non está moi cómoda cos corsets. No Partido Popular foi moi ben esta fórmula, pero ahora pode abrirse. Eu non estou contigo, non creo que vai haber ninguna revolución. Eu creo que non vai haber máis candidatos, non creo que vai haber ningún outsider, salvo un personaxe, digamos, que queira facerse nome, pero sin ninguna opción de nada, e que Soraya, Dolores de Cospedal, se van a anular entre elas e, en certa medida, están no núcleo do Partido Popular de Madrid, onde se fixo toda esta cuestión que saltou polos aires coa Gürtel, e entón eu creo que queda, polas condicións parlamentarias que ten, por ter ganado unha victoria que salvou a Rajoy, que coincidiu coas eleccións vascas e salvou a Rajoy, por repetir nas condicións adversas con dúas maiorías absolutas, Dolores de Cospedal perdeu en Castilla-La Mancha, e está libre do pecado. Ten outros, ten algunhas fotos complicadas, pero está libre do pecado da Gürtel, eu creo polo menos. Outra cousa é o partido. O sistema de votación pode ter dúas voltas. Un é máis aberto, que a militancia fala, pero se non sai un candidato, creo que con máis do 50%, vamos a ver se non se muñe antes que hace solo un candidato, entón non é necesario,
pero se sai un con máis do 50% en principio non habría segunda volta, pero se hai segunda volta xa non é voto directo. Estamos falando de delegados. E aí cando funcionan os teléfonos móviles e outro tipo de alianzas territoriais de outro tipo. As cuotas territoriais e a fortaleza de determinadas delegacións frente a outras. Ti, por razóns profesionais, estás moi de cotío en Santiago de Compostela. Non sei se hoxe estiveches no Parlamento. Non, estuve vendo a sesión un pouco. Pero que sensación se respira na capital de que se marcha Feijóo, de que isto se anticipa, e de que probablemente o efecto dominó do que falábamos antes tamén alcanzará de pleno a Xunta de Galicia. Terá que ver que non sucede. Vamos, eu non teño ningunha dúbida, o sea, non falei nin con Mar Sánchez, a xefa de prensa de Alberto, nin con Alberto, nin con alguén, con algún próximo, pero non quixen preguntarlle porque metía nun apuro. A miña percepción é que vai ser o próximo presidente do Partido Popular. E me podo equivocar, e ademais como non estamos apostando nada, pois non pasa nada. Se me equivoco... O único que queda grabado. Queda grabado, pero tamén queda grabado se acerto. Eso é certo, eso é certo. E date conta que das adiviñadoras solo se di cando acertan, non cando erran. Por lo tanto, digamos, a miña percepción é que vai ser Feijóo, non ten un oponente territorial que se achegue nin parecido, e en Madrid están Dolores de Cospedal que se anulan, e que estiveron no epicentro do Partido Popular que provocou a Gürtel. Tedes a mesma sensación os tres restantes interlocutores? Será Feijóo? Bueno, non sabería dar unha resposta. O que está claro que se vai postular, porque senón xa se tería descartado o primeiro, non? E outro día, pois, cando lle preguntaban, dicía, bueno, se estou aquí como presidente da Xunta, vamos a escoitar a Rajoy e despois a falamos. O discurso é militante. Claro, entón xa... a ver, que se vai a poñer aí está claro. Despois, o que pode acontecer, pois a verdade é que non sabería hacer un análise. O que vexo é que o Partido Popular, igual que un pouco a todos, o colleu todo isto co paso cambiado. Entón, estaba toda a maquinaria traballando co horizonte posto nas eleccións municipais e de súpeto se están atopando con que teñen que mirar primeiro para o centro, para Madrid, facer unha renovación, calcular ben o custo de toda esa corrupción que teñen eso no centro, facer esa regeneración que igual non é unha revolución moi grande como dicides vos, pero que se ten que notar, a xente o ten que percibir, porque está claro que a corrupción lle vai pasar unha factura moi gorda, e teñen que actuar de maneira, penso que inteligente, como nas partidas de xadrez que se evocan tanto estes días, de inteligente, unha xugada rápida e que teña eficaz. Te contabas ti, Eugenio, se estivera en Santiago seguindo o debate. No debate do Parlamento unha circunstancia que te dá clarísimamente que Feijóo sabe a que está xogando e sabe onde ten todos os seus sentidos, incluso o sexto sentido, que é na sucesión. Precisamente, hai un pequeno rifirrafe hoxe con Ala Pontón pola mañán no Pazo do Orio. Por unha frase desafortunada. Por unha frase desafortunada. Eu, honestamente, non creo que tivera ese contido sexual ou machista que se lle atribúe. Como sabe, bueno, se non se sabedes, nunha réplica a Villares, dixo, bueno, eu xa sabía que Ana Pontón estaba moi necesitada, entón hubo unha serie de murmullos e el rapidamente se deu conta que metera a zoca. Porque, aínda que non o dixo, eu creo que non o dixo con esa intención, honestamente non creo que dixese con esa intención, si é posible que outro entenda que o dixo con esa intención. E rapidamente pediu disculpas, que se retire da acta de sesións, pero xa era tarde, porque Ana Pontón lle puxeron un balón botando aí, xa o colleu rapidamente, pediu orden de palabra e tal. Pero eses 4 segundos apenas para reaccionar e dicir, perdón, retiro todo o dito, quere dicir, se non estivera tan pendente de non podo cometer erros, e o erro machista é un erro imperdonable hoxe na política nacional, afortunadamente, pois se non estivera con ese chip de pensando en máis alá do Padornelo, posiblemente non teria reaccionado tan rápido. E máis, outra de hoxe tamén, se non me equivoco, un canotazo, unhas declaracións en fainas irrelevantes, por outra parte, estas de non dicir nada. Sí, non recordo ahora. Fainas en galego, non hai repregunta,
E dice, no, pero se lo voy a aclarar. E contéstalle en castelán. Claro. Tes dúas nun día. Estades absolutamente persuadidos, tanto Marisa como Cristian, de que vai ser Feijóo, de que, polo menos, perdón, vai ser sería xogar como xoga Xavi desde el puesto máis aventajado. Sí, que é o principal candidato, claramente, o principal favorito. Ben, e a segunda pregunta, derivada. Como consecuencia de todo isto e de que se cambia a quenda, probablemente Feijóo, si estaba a pensar en Madrid, estaba a pensar despois de 2020. Data estimada das próximas eleccións autonómicas. Data tamén estimada das próximas eleccións xerais, se non hai anticipo. Que o probable é que poda haber anticipo, como consecuencia da delicadísima aritmética parlamentaria que sostén o goberno de Pedro Sánchez, perdón. Polo tanto, probablemente sexa requerido en Madrid moitísimo antes si finalmente é o sucesor. Eso obriga automáticamente a outro movimento no tablero de xadrez, como decías ti, María, que nomear un presidente da Xunta de Galicia. Alfonso Rueda ou Pedro Puig, como sitúa hoxe tamén, por certo, Faro de Vigo unha disyuntiva na súa portada. Pedro Puig xa ten dito moitas veces que non estaría nesa cousa casi nin da que obligaran. Feijóo, yo me lle paso un pouco ahora como lle pasou a Fraga durante moitos anos con Cuíña, todo o mundo dá por feito que o seu delfín é Alfonso Rueda. Bueno, Alfonso Rueda é certo que sae, como dice Marisa, con respecto a Feijóo, Rueda con respecto a Xunta, primeiro en parrilla de salida. Bueno, el ten tamén unha situación, digamos, complexa na provincia de Pontevedra como presidente do partido, porque, bueno, non acabaron de cuaxar as candidaturas, a primeira aquí a de Pontevedra, que conocíamos outro día. Queres decir que entre varóns do Partido Popular en Galicia... Feijóo podría optar por unha solución, si tuvera o tempo necesario, tipo a que fixo Fraga con el mesmo, que colocou a él e a Barreiro, non? Entón, bueno, teria que ver. Logo aí, pois, contrapesos territoriais dentro do propio partido. Feijóo é certo que gobernou un pouco de espaldas a eso e o conseguiu anular en gran medida, salvo no caso de Ourense con Baltar, pero podería ter que xogar durante un período de transición a unha doble sucesión, tamén por economía política. Eso, Cristian, se houbera tempo, pero si todo vai tan rápido, con tanta celeridade como a que estamos a vivir os acontecementos nas dúas últimas semanas, a sensación é que probablemente teñas que botar mando do teu vicepresidente, non? Parece lógico. Para eso están os vicepresidentes, que non están para outra cousa. Tedes esa sensación, María, Xavi, Marisa? Pode acontecer tamén que se elixido no Congreso Extraordinario do Partido Popular que durante un tempo manteña o doblete, que por unha parte que queira compatibilizar a presidencia do Partido Popular coa presidencia da Xunta. Non sei se sería posible, se lle permitirían, pero igual no principio... Un pouco complicado. A única que fixo algo parecido foi Dolores de Cospedal, cando fixo secretaria xeral do partido, segundo cargo, que non é o mesmo que presidente, é presidenta de Castilla-La Mancha. Pasa que Toledo está a 50-40 minutos de Madrid. Madrid, o PP en Génova, vai haber que gobernalo moi de preto. A min, honestamente, pareceme difícil. Vai ter que hacer unha limpia. Vai decir Galicia e hai que ter unha... El leva 3 mandatos xa, retiraríase invicto, despois de gañar en oposición, o sea, ten un balance Feijóo en Galicia imbatible, nese sentido, se vai no mellor momento, logo de 12 anos, eu creo que xa os seus egos autonómicos están saciados, e se lle abre unha circunstancia de un partido en crise que non é mal momento. Eu creo, polo menos é unha opinión personal, que os malos momentos son cando vas a un partido cando está ganando la Champions sempre. O sea, sustituir a Florentino é un marrón. O a Zidane. Pero chegar nun momento do partido nesta situación complicada non estás obligado a arrasar os primeiros días, pero sí estás obligado a gobernar o partido. Por lo tanto, si Feijóo, como eu penso, dende logo vai ser candidato e o mellor colocado, e eu penso que vai ser o próximo presidente do Partido Popular, vai ter que decidir irse a Madrid e vai ter que nomear ou inducir alguén para que se xa sustituto, e aí tanto a opción de Alfonso Rueda
como a de Pedro. A mí Pedro Puig me parece un dos mellores parlamentarios que hai actualmente na Cámara Autonómica de Longo. Me parecen as dúas opcións máis viables, en principio. Sí, claro, porque probablemente ten que ser unha solución sobre a marcha e ten que ser alguén teño entendido que no Parlamento de Galicia tes que ser deputado, non pode ser ninguén de fora. Presidente, no, eu creo que pode ser presidente. Pode ser. Vamos, non sei, pero eu creo que pode ser presidente de fora, non ten por que ser, creo eu, non sei. Non o teño claro, non o teño claro. Pero en todo caso, vai ser, hoxe lle preguntaban a citaba Astía Dolores de Cospedal, creo que foi nos desayos de Televisión Española, dixo, Sergio Martín lle decía, bueno, pero con los cálculos son mes e medio, se se reúne o lunes que ven a executiva, en mes e medio estamos falando finais de xullo. Claro. E dixo ela, bueno, e hai dúas opcións, pode ser unha semana antes ou 2 semanas antes. O relevo na mente de todos é que vai ser moi rápido. Claro. Sí, para empezar a traballar canto antes. E facer oposición. Que sensación tes ti, Marisa? Yo creo eso, que compatibilizar ambos cargos. Estamos en la frase del comienzo, ¿no? Esta vorágine temporal va a determinar muchísimo. Si el gobierno de Sánchez consigue mantenerse ahí, esa estabilidad, es un margen de maniobra para Feijóo, ¿no? Para poder hacer las cosas con más calma e incluso ver la posibilidad de compatibilizar. Que no es así, el gobierno central no resulta, todo propicia, y aquí en Pontevedra pues igual volvemos a decir presidente pontevedrés, en este caso de la Xunta. Sería de 4 presidentes do Partido Popular ou de Alianza Popular, 3 galegos. 3 galegos, Non sei se quererán outro galego, outro máis. Ímolo saber máis cedo que tarde. O que é evidente, o que apuntaba agora mesmo Marisa, é que a delicadísima aritmética parlamentaria que permitiu o triunfo da moción de censura non está garantida para gobernar a partir de aquí, enténdase, para legislar a partir de aquí no Congreso da Nación. Pode ocurrir, de seguido no último bloque imos falar precisamente do goberno de Sánchez, as novedades que introduce, que son realmente apaixonantes, pode ocurrir que esa delicada aritmética parlamentaria force ou anticipe os acontecementos a unha velocidade tan inusitada como que estamos a ver. Por lo tanto, non sería complicado precisamente esa convivencia entre manter a presidencia da Xunta de Galicia e co telemando manter a presidencia do Partido Popular e estar pendente non vai a ser que de repente nos metamos en eleccións anticipadas. Teño a sensación de que é moi complicado. Sería absolutamente imposible compatibilizalo por varios puntos de vista. Unha, porque Madrid está, como decías tú, lonxinda, por moito que vayas 50 minutos en tren e o AVE en avión e o AVE non lles dá tempo a... Si pode despegar, se non pasado de hoxe de onte en Peinado. E por outra moi clara, tú, si eres un líder ou un pretendido líder da oposición, ese no teu bagaxe está 3 maiorías absolutas, non? Digamos, máis ou menos impolutas, con sus máis e sus menos na xestión, pero que sucede si sendo presidente do Partido Popular e presidente da Xunta sucede unha catástrofe, digamos, como a de Tui ou como a do Albia e a xestionas mal? E te comes ese marrón. Ou estás fora. A xestionas mal porque estás fora ou porque estás aquí e a xestionas mal. Moi ben traído, certamente. Eso de repente, dice, usted é un incompetente porque entón usted, cando goberne o país, que vai facer o mismo que está facendo ahora estes días? Ou ten incendios, agora a partir de... Moi vulnerable, moi vulnerable. Si dá o salto definitivo. Lógicamente. O sea, que podería ocurrir facendo política ficción, que é algo que deleítanos os xornalistas, sempre deleítanos, permítannos esa licencia, pode acontecer que, polo tanto, no mesmo verán, vivamos todo isto que estamos a vivir, o que está por vir, precisamente, no Partido Popular a nivel nacional e o que está por vir na escena política nacional, no Congreso da Nación, etc., cos orzamentos e todo iso, e, ademais, particularmente o caso de Galicia. E vexamos, probablemente en un mes, 2 meses, que pasa, que acontece, e quen queda no lugar de Alberto Núñez Feijóo, si finalmente é, como parece, o principal candidato a la sucesión de Rajoy. Molleime co Feijóo en Madrid, pero non me vou mollar agora coa cuestión territorial en Galicia que é o instituto. Fíxate, eu coido que vai ser Alfonso Rueda. Parece a solución máis sinxela, máis doada, máis lóxica
máis coherente dende a, digamos, a continuidade de acción de goberno. Claro, menos iso ata as Claro, seguintes eu eleccións. Claro, eu non falo de que poida ser o póster electoral nas vinderias autonómicas, que probablemente sí, pero probablemente tamén aí haberá loita ou haberá que ir a un congreso extraordinario regional ou que sexa. Está a facerme sinais, Abel, de que estamos a piques de rematar o segundo bloque. Imos facer unha negociación co realización. Imos a publicidade, gaño un minuto e recupero despois. Ata agora mesmo, aquí en Contrastes en Canal Rías Baixas. Entramos no terceiro e último bloque deste Contrastes de hoxe, aquí en Canal Rías Baixas, falando desta semana, de 2 semanas exactamente, de acontecementos trepidantes na historia política española e a súa repercusión na escena política galega e pontevedresa, que son moitas, por certo. Estamos a falar, lembro unha vez máis, con María Varela, Marisa Ciordia, Xavi Fortes, Cristian Casares, 4 compañeiros, compañeiras dos diferentes medios de comunicación nos que traballan, xornalistas que están a analizar, a axudarnos a analizar as diferentes variables que están a producirse. No principio do programa falábamos tamén do impacto que está a producir. Lembro unha vez máis, estamos a gravar o programa que vostedes están a ver na emisión a partir das 22:30 desta noite. Agora son perto das 6 da tarde. Está recén producida a recepción do rei ao novo presidente do goberno, Pedro Sánchez, na que comunicou a composición do gabinete. Aínda as noticias que temos a través dos móviles, das tablets, señalan a posibilidade de que outro galego, Constantino Méndez, sexa tamén membro do goberno, concretamente ministro de Defensa. Un bello roqueiro, porque é un home, se lembro ben, de 68 anos, que ten un pasado político vencellado ao Partido Socialista moi amplo, dende director xeral do ISM hai moitísimos anos, que lembro eu, ata, por suposto, colaborador moi estreito da afinada Carme Chacón no Ministerio de Defensa, onde volvería precisamente. Pero aínda quedan por perfilar algunha carteira que non está desvelada, particularmente o caso de Pilar Cancela, outra galega, falábase dela como agricultura e pesca, parece que non, que iría un andaluz, Luís Planas no seu lugar. Bueno, cando estén a ver isto, xa estará desvelada a quiniela, pero nós temos que xogar con estas variables. Pero hai algo concluinte, e quero preguntar por elo precisamente aos meus compañeiros. A composición deste goberno, lonxe de parecer un goberno así de terceira, paréceme, semella un goberno absolutamente abrallante, pero un equipo de champions. Digo isto porque incorporar incluso o mellor, bueno, o máis importante astronauta que temos na historia española, que é Pedro Duque, como ministro, semella, María, a mí, semella unha corporación absolutamente abrallante, ¿no? Sí, como dices, un equipo de champion, y aquí nos está también llegando ese goteo de impresionarnos con esos titulares y con esas lecturas que también en esta profesión solemos buscar, ¿no? A veces puede haber esa intención, otras no, pero bueno, un fulanito de tal, pues porque viene de tal comunidad, porque le quita tal, que no está mal en su sector, en fin, vamos haciendo nuestras conjeturas, pero sí que es cierto que son nombres potentes, llamativos, y vuelvo a lo que decía al principio, vamos a ver si este equipo de champion efectivamente puede jugar ou de que maneira le dejan jugar. Si, deixan que xogue. Certo, entre os nomes, bueno, hai algo fundamental, e pregunto ás dúas mulleres, por suposto. Perdón, tería que ter empezado por aí. Bótome a bronca porque parece mentira, pero certamente, para min, o maior titular probablemente sexa, aínda que a calidade indiscutible dos que compoñen ese gabinete, o número de mulleres que compoñen o gabinete. Isto é un sinal manifesto clarísimo que manda Pedro Sánchez á sociedade española cando vimos apenas hai nada de vivir o 8M, un 8M que tivo ademais en Galicia, aquí en Pontevedra, e con xente como ambas as dúas e outras compañeiras unha pegada moi especial, mulleres que opinan, en fin, toda esa laboura tan encomiable que fixechedes, eu supoño que máis aló que como xornalistas, como mulleres, estaréis, cando menos, gratamente sorprendida. A mí me parece unha boísima noticia. A ver, a mí o que
dicía Marisa que é un goberno de titulares tremendo, por suposto, pero sí que eu resaltaría esa elección de, bueno, non sei exactamente cantas mulleres van a ser ao final. Agora mesmo estamos en 10-4, sobre todo 10-4, 11-4. Que parecía nun principio, non, que estes primeiros pasos de Pedro Sánchez pois eran moi simbólicos, moitos xestos, non? O primeiro día pois xurar lealdade á Constitución sen símbolos religiosos, anunciar de seguido que iba a ser un goberno paritario, pero non queda no postureo, non queda, bueno, pois vamos a facer como se teñen feito, non? Listas cremallera. Imos poñer aquí un lazo. Non, sino que elixe mulleres con moita valía, con currículums tremendos, moi arroupadas e incluso ben valoradas fora do noso país, e dalles carteiras importantes. E, ademais, a creación desa vicepresidencia de igualdade tamén me parece importante, ainda que non sexa só igualdade de xénero, senón que fala de igualdade social, de igualdade para todos, para subliñar tamén esas diferencias entre ricos e pobres que se afianzou, o sea, que se destacou máis nos últimos anos. Pero sí, esa aposta de Pedro Sánchez por las mulleres, da sensación de que escoitou a mensaxe do 8M, esperemos que non se quede, o sea, que recolleu o guante das mulleres, e que non se quede simplemente, pois eso, neste primeiro paso, senón que sexa, bueno, un exemplo que sigan moito máis, e que se elixa a xente pola súa valía e por eses currículums que vemos que teñen detrás, que son moitos deles impresionantes. Semella que unha decena de ministras non é postureo, estamos ante unha actuación de convicción, non? Yo creo que sí, pero sí me gustaría plantearos una pregunta, quizás Xavi, que es el que veo que está más cerca. Estas decisiones, ¿hasta qué punto son claramente por proximidad en tu trabajo? Por proximidad en tu trabajo, Xavi. ¿Hasta qué punto se lo atribuimos? ¿Solo a Sánchez o también a Ábalos? Toda a composición do goberno? Sí. Eu creo que a audacia de Pedro Sánchez. O sea, Pedro Sánchez foi audaz, como foi Suárez nos inicios, con todo en contra, artellando unha moción de censura que sorprendentemente triunfa, eliminando, ben é certo que unha reforma previa que fixo o rei Felipe VI, todos os símbolos religiosos, e logo un goberno, eu escoitaba nalgúns xornais, nalgúns telexornais, paritario, como se fora unha novedade. Non, é moito máis que paritario, moitísimo máis que paritario. E logo a composición, porque non é a composición de militancia, é unha composición moi aberta. Digamos, se fora unha sesión de investidura, salvo Partido Popular e seguramente Ciudadanos, e ao mellor os independentistas cataláns pola figura de Borrell, pero creo que moi ben xogar inteligentemente, porque rapidamente coloca a outro alma de PSC, que é Meritxell Batet, que non votou en contra de Rajoy. Digamos que fixo uns equilibrios, por suposto, o tándem final, o Pedro Duque, es decir, podríamos calificarlo como un goberno galáctico, o sea, estratosférico, está aí entre as galaxias, xa temos aí un home que pilotou fora do espacio, non? Entonces, eu creo que a marxe da cor, das opinións que teñas, se vaya ben ou non, ou se esta historia vai mal. É innegable que fío Eugenio, que é sorprendente un goberno, digamos, que promete. E eu non sei se vai ser de curta ou longa duración, porque eso dependerá da aritmética parlamentaria. Pero creo que hai que recoñecerlo fundamentalmente a audacia de Pedro Sánchez, que ten nos seus másters, deses másters que se facían de 2 anos, un deles en liderazgo. E eu creo que el aprendeu moitísimo, porque chega ao partido pola oposición a Madina de Susana Díaz. O día seguinte, Susana Díaz se presenta en Ferraz para collerlo casi do hombro, para decir, bueno, tú estás aquí porque yo quiero, pero yo ahora soy secretario xeral. E foi quemando tapas, se enfrenta aos poderes mediáticos que apoyan a Susana Díaz, se enfrenta ao IBEX, e gaña por goleada, incluso Susana Díaz saca menos votos que a máis, que en eso ten bastante que decir. E eu creo que ese liderado é o que lle leva a presentar esta moción. Os críticos non falan, Lambán, o presidente Aragón, que era o máis crítico, máis incluso que Susana Díaz, non abriu a boca. Creo que tampouco hai ningún conselleiro de Aragón, me parece, non estou confundido. Ninguna para agora. Colle de Andalucía, colle a unha susanista, pero non moi susanista, e o último nome que decía, o de Luis Planas, que é un claramente aliado con él en Andalucía.
nomea tamén para a sanidade, son xestos, María, como decías ti, o que desprivatizou o hospital de Alcira, que foi unha das conquistas importantes do goberno de Chimo Puig, pero que tampouco é moi próximo a Chimo Puig. Eu creo que colleu ministros e ministras, fundamentalmente ministras, afortunadamente, que están fora da endogamia do partido. E iso, na situación parlamentaria que ten nestes próximos meses, vamos a ver se é máis dun ano, é algo moi importante, moi intelixente e moi audaz. Quería suliñar outro nome galego. Semella que, ademais, é outro fichaxe de traca, unha fichaxe de traca, realmente, porque estamos a falar dunha muller con unha preparación extraordinaria, Nadia Calviño, unha muller que, ademais, ata de agora, traballaba na Unión Europea como responsable de orzamentos, dirixindo un equipo de 500 persoas. Quero decir que non vai ter medo a enfrentarse a un equipo departamental nun ministerio como Economía. Coruñesa e filla, por certo, de Xosé María Calviño, que fora director xeral de Televisión Española. Pola parte que te atinxe, pola cabeceira, que está en Coruña. A Voz de Galicia foi a primeira, o primeiro medio que deu esa nova. Ten, verdad? Ten unha carga tamén importantísima. Eso está... E ainda máis, a reacción de Ana Botín en Twitter. Dicindo que... Impresionante. Eso... Efectivamente, indiferentemente da lectura interna, que era un pouco o análisis que facía Xosé agora, pois que... Eso é Xavier. Xavier, perdón. O fillo que me chames Xosé, pero realmente son Xavier. Sabes que teño moi bo trato con... Por eso sei que, bueno, con Cristian, eu a Cristian... Ti podes falar del como Carlos. Claro, porque eu coñecín a Carlos, a súa nai, a seu pai... Non vallades. Non vos vallades, que Xavi... ese tema, pero que moita relación e pecho porque hasta lle rompín o berce. Cando tiña os meses, rompín o berce cando eu xogaba na súa casa. Por eso, el me chama Xosé por meu pai. Vale. Pechamos a paréntesis. Isto na edición, despois poden pechar. Non, isto vai todo. Aí foi o minuto que lle pediu a realización antes. Alá vai. Bueno, o que che dicía, que independentemente da lectura que facía Xavier, en clave interna, que ten que facer todo o secretario xeral dun partido, para equilibrar territorios, o nomamento de Calviño tamén vai por aí, ten que ter a súa cuota. El máis aló deso, que parece ser que a cuestión interna lle ten importado máis ben pouco a hora de chegar á Secretaría Xeral e ser votado do poder e volver outra vez el sempre, digamos, foi un outsider, desde as primarias que fixo no seu coche, ten unha lectura secundaria que é de cara aos votantes, que son estes xestos de incluir un número absolutamente mayoritario de mulleres sobre os homes. Eso é xa un primeiro xesto cara a ciudadanía e os potenciais votantes despois. É certo que un goberno que parece para durar, pero que probablemente non sexa para durar. Vai ter que gobernar a golpe de efecto. Entón, o primeiro efecto é este, 10, 11 mulleres. O segundo terá que ser probablemente algunha decisión que teña que ver co mundo da igualdade ou laboral. Algo, digamos, máis ben sencillo de acadar. Pois a reforma o inicio da reforma dos delitos de agresión sexista, eso pode ser un gran consenso. O tema da reforma laboral, sin derogala, pero facendo xestos, aí podría ter de man tamén a Podemos, e logo a imaxe internacional, que aí confía en Borrell para ela, que terá 2, 3, 4, 5 guiños moi potentes. E entón con eso xa se pon no outono, e a partir de aí xa veremos o que pasa, xa veremos o que pasa. Quédome con esa perspectiva que dibuixas para plantexar unha cuestión aquí a propósito de que agardades en diversos ámbitos deste goberno, tamén no ámbito local, pero tamén no plano xeral. Pero antes temos outra enquisa a propósito precisamente de que pensa e que agarda a xente de Pontevedra deste novo goberno presidido por Pedro Sánchez. A peor non pode ir, porque como o PP tiña xa asegurados os votos aquí, non invertía nada porque saben que van a sair igual. Entón, a peor non pode ir. No sé, porque de momento empezamos. Bueno, ya me estaría significando si contesto esa pregunta. A mí me gustaría que siguiera todo como está, pero bueno.
Bueno, yo creo que va a traer mejoras, sobre todo sociales. Eran muy paripé y bueno, a ver si al menos, pues también sin salirse de la P9, la vergüenza que hicieron con lo de Rande de decir, bueno, pues ya están acabadas las obras, el 31 de diciembre así podemos subir el peaje. Y el 1 de enero tenemos que hacer otra cosa, pero no tiene nada que ver. Pues esas cosas me parecen una tomadura de pelo que el gobierno les permitió hacer, el Ministerio de Fomento dijo que no había nada mal y que se podía hacer y al menos a ver si les aprietan las tuercas por ahí. Bueno, yo me alegro. Lo que pasa es que, bueno, veremos lo que hace ahora el PSOE. Todos los cambios se supone que son para bien, o yo, como ciudadana, eso espero. Pues yo creo que va a cambiar todo, pero para mal. No sé. Pues va a cambiar para lo que sea. Si lo hacen bien, perfecto. Y si lo hacen mal. Bueno, estamos como antes, así picadito, un pouco de todo e tal. Falaba dos enquisados, dos cidadáns enquisados, a propósito da AP9, e de si haberá unha maior sensibilidade por parte deste goberno, polo menos para escoitar o clamor que como xornalistas todos nós coñecemos ben, e como usuarios da AP9 tamén, como todos vostedes, hai ao outro lado precisamente do televisor, co escándalo que supuxo o feito de que se inauguraran unhas obras que despois tiveron que seguir durante tantísimo tempo cas consecuencias que todos sabemos. Se pode agardar do goberno de Pedro Sánchez a posibilidade de, cando menos, unha maior sensibilidade e tamén a posibilidade de que, por exemplo, plantexe seriamente a petición da competencia que tantas veces requiriu o Parlamento Autonómico Galego? Sobre AP9, claro. Yo entiendo que son muchísimas las cosas que va a tener sobre la mesa y que son muchas las fichas que va a tener en cuenta. Para nosotros desde aquí, desde luego, está en el top de las cuestiones que quisiéramos que sacasen adelante, pero pienso que con todo lo que tiene en este momento y lo que va a ir teniendo delante, igual no está entre el top 10. Esa petición terá encima da mesa, seguro, de súpeto o ministro Ábalos, que será o ministro de Fomento. Está en el manual, ¿no? Perdón, claro. Cristian, está en el manual, lo mismo que el otro día Lores con la petición de ENCE, ¿no? Está en el manual del político local decir, vale, hay un cambio, me postulo, que sepas que estoy aquí y esta es... Claro, pero a petición de ENCE é unha petición endemoniada de Lores, precisamente porque sabe que non vai a ser facilmente cumplible e entón é un dardo envenenado contra un dos seus adversarios ou posibles adversarios nas próximas eleccións que xa dixe, bueno, cando cheguemos nós, isto xa o paramos, non? Falo de Tino Fernández. E o PSOE. Con respecto da P9, bueno, ainda outro día Guillermo Meijón, parlamentario no Congreso polo PSOE, pola provincia, pois decía que, bueno, que agardaba que isto polo menos agora se levante o veto para que se debata no Congreso. Ora, volvo que che dicía antes, para o que non se, o que decía Marisa, para o que non se P9 e ENCE, para unha ciudad de 80.000 habitantes no caso de ENCE, e un Interlán, Vigo, Pontevedra de 400.000, eso, digamos que unha agulla nun pallar nos problemas que ten Pedro Sánchez ahora mismo. Entón, si se empeza a ocupar desde a perspectiva da presidenta do goberno, de cada recado que lle dá un representante, aquí está por ver o que fai Caballero, que é o presidente da FEM, bueno, algo terá que decir ali. Pero, é dicir, que o que lle diga un grupo de militantes de 300 e pico dunha provincia, pois eso é pouca cousa. Unha cousa, Cristian, que pregunta para María, e logo quero preguntarlle sobre televisión a Xavi. Pode acontecer que teña unha sensibilidade especial cara a Pontevedra, cara a Galicia, pero particularmente a Pontevedra, tendo en conta o excelente apoio que precisamente tivo na loita contra Susana Díaz cando foran aquelas primarias que gañou de xeito tan sorprendente, xente como Tino Fernández, Michael Arriba, José Antonio García Lores, Cáceres, volcáronse e fixeron campaña e apoyaron moitísimo. Bueno, supoño que incluso os que o foron a buscar
o aeroporto e o levaron pola ruta Ponte Caldelas, que foron os primeiros que o recibiron, pois imagino que tamén agardarán algún xesto pola súa parte, pero tamén entenderán que nas circunstancias nas que chega o goberno e todo o que ten en riba da mesa, como decía Marisa, pois terá aí, en cando poida, igual, pois ten amosa esa sensibilidade. Eu creo que os socialistas desde aquí sí que lle recordarán concretamente o tema da autopista, o primeiro, supoño, unha das primeiras reivindicacións, porque se escoitaron moitas voces desde o PSOE constantemente co tema de Rande, primeiro, de que non se levanten esas barreiras cando hai todos os días atasco por culpa dunhas obras que en teoría tiñan que estar rematadas e que xa están pagadas coa peaxe que estamos pagándonos cada vez que cruzamos a ponte. Por outra parte, a transferencia da autopista, non? Supoño, bueno, tamén creo que o Partido Socialista pide, xa pediu en varias ocasións, que se levante, o sea, que non se cobre a peaxe de Vilaboa. Supoño que ellos recordarán e que agardarán esa sensibilidade. Ahora, que sexa das primeiras actuacións, non creo. Supoño que non, pero... Creo, só unha cousa, creo que ademais vai para ti, creo que un dos primeiros movimentos que vai facer Pedro Sánchez, penso eu, desde a miña humilde opinión, vai ter que ver co Radio Televisión Española. Antes de que me interrogue Eugenio, por cerrar o peche, vamos a ver. Eu creo que as cábalas sobre todo o que podan facer, mira, que a pel de touro, España, e estamos falando de Pontevedra, que sí, significou moito nas primarias, pero é Pontevedra, hai que ter un pouco de sentidiño. É a terra do anterior presidente, Sí, efectivamente, pero os presupostos están, en teoría, aprobados. Entón, o mellor que lle pode pasar a Pedro Sánchez é que estes presupostos non sexan moi machacados no Senado, porque senón teñen que volver ao Congreso e hai que volver a debatir. O mellor que lle pode pasar é que estes, honestamente, cando ten que botar a andar toda unha administración nova do Estado e que eses presupostos se executen. E, por lo tanto, as partidas poden variar en función dos decretos, pero non das grandes partidas inversoras ou investidoras que reflexen os presupostos. Por lo tanto, o primeiro ano non vai haber grandes novedades. Quédanme 4 minutos, 3 minutos e medio, brevísimo. Meijón, 77 enmendas solo en Pontevedra para os presupostos xerais. Multiplica eso por toda España. Claro, 54 provincias, é unha barbaridade, supoño. O presidente Cántaro, Revilla, dixo que agardaba de Pedro Sánchez 3 xestos. Un deles, a derogación da lei Mordaza, outro, indexar a suba das pensións co IPC, e o terceiro, a facer unha radio televisión española máis plural, na parte que te atinxe. Eso é posible? É doado ou é tremendamente complicado precisamente polo control parlamentario que estaba a demandar para a súa neutralidade? É complicado porque vai a ter a situación dun Partido Popular que sigue sendo mayoritario na Cámara e hipermayoría absoluta no Senado, en unha situación de cabreo, por non utilizar outra expresión. Entón, é posible que haxa a tentación de bloquear algunha das medidas. A lei de reforma da televisión pública se aprobou hai 10 meses e sigue bloqueada. Este xoves mañán, precisamente, se reúne a mesa do Congreso para debatir. Entón, é a primeira vez que hai unha primeira reunión logo do Goberno. Vamos a ver como respiran, porque aí é importante o que diga o Partido Popular. En teoría, o espírito da lei é o consenso, pero se o Partido Popular non quere consensuar, vai ser difícil reformar se non se acude a segunda vía que permite que na primeira reforma que haxa do actual Consello de Administración, que está caducado prácticamente, ahora en xuño remata o mandato do presidente, e hai conselleiros que representan a partidos que hai 2 anos que xa non existen, algúns caducados dende hai 3 anos, entón, a reforma da lei permite que en segunda votación, nesa primeira reforma, se poda acudir, se non hai consenso de 2 tercios, a maioría absoluta. O Partido Socialista vai que ter que decidir que opción. Si colle, non sempre reclamamos o consenso, polo consenso, pero Ciudadanos non entra e o PP se opón, vai ser non difícil, imposible desatascar esa situación e podemos votar cunha prórroga do actual Consello de Administración moitos meses ou mellor hasta as próximas eleccións. Se ve que iso é imposible, ten que asumir o custe que pode supor optar pola segunda vía, que é maioría absoluta e, por lo tanto, non consenso.
Nós o que desexamos e o que pedimos é que nos deixen traballar os profesionais, que elixan un Consello de Administración como se fai na BBC, na televisión pública francesa, na televisión pública alemana, na que os partidos entenden pola exigencia da audiencia de que teñen que nomear profesionais. Un presidente profesional, como foi, por exemplo, Luis Fernández, non este, que está ahora, José Antonio Sánchez, que ata sai nos papeles de Bárcenas por cobrar diñeiro negro cando exercía de cronista parlamentario, cual o anula completamente para o cargo, e, polo tanto, en vez de mirar tanto o interés do partido, trascender esa mirada, e o que pide o Consello de Administración, o Consello de Informativos e os traballadores é que elixan un presidente profesional, que consensúen o nome, e que este escolla os profesionais para levar a cabo os informativos, que é o que nos atinxe a nosotros, e que logo que nos deixen traballar. É o único que pedimos. Moi ben, moita sorte, Xavi Fortes. Moitísimas Polo que gracias. E prácticamente así rematamos este Contrastes de hoxe. Quédanos, nada, o minuto que negociei con realización para de plus, que sería para un titular. Vos atrevedes con un titular de situación? Coido que estou a plantexar algo complexo, porque claro, isto está a cambiar, a mudar de un xeito tan rápido que é moi difícil, pero voltaría ao principio. Estaríais de acordo con un titular así tipo, non sei, a semana máis trepidante da recente historia democrática española, por exemplo, algo así, podería valer, por exemplo? Sen dúbida, eu firmaría por un titular así e tamén destacaría pois, precisamente ese goberno fundamentalmente feminino. Femenino e feminista? O femenino simplemente? Feminista, probablemente, non? Pero destacaría ese, ou distinto, polo menos, o que decía antes Xavi Fortes, bueno, daríalles, pois, polo menos de entrada, un crédito, a ver que acontece. Cristian, titular. Sí, pois, non sei, o que decías tú, pois, 4 días trepidantes, 5 os que foran, ou 6, e logo, bueno, un goberno de futuro... Incerto. Ou un goberno de futuro, desde logo, pero de futuro primeiro sin interrogantes, logo de futuro con interrogantes. Eu quédome co título da columna de Luis Pousa, precisamente na Voz de Galicia de onte. Moitísimo bo goberno, moito goberno para tan só 84 deputados. Probablemente moi significativo. Marisa? Pues semana trepidante e lo que nos queda. Xavi Fortes? 5 días que cambiaron España e un goberno máis longo do que parece. Moitas grazas aos 4 pola vosa colaboración, pola vosa intervención, polo voso análise e polo voso tempo, que algún de vos ten moitísima prisa, así que, sen máis, rematamos este Contrastes de hoxe aquí en Canal Rías Baixas. Ata a semana que ven. Moitas grazas, boas noites.